Mentres, na Praza Roxa quedou instalada unha unidade móvil que forma parte da campaña de GAES Oír bien te sienta bien. O obxectivo é fomentar o hábito da revisión auditiva, xa que, segundo un estudo desta firma, só o 16% dos habitantes da provincia da Coruña o fan de forma periódica. Hoxe chegaba a Santiago a campaña Oír bien te sienta bien, un proxecto posto en marcha por GAES para concienciar a poboación da importancia da prevención en saúde auditiva, e que, segundo conclúe un estudo elaborado por esta empresa, o 34% dos habitantes da provincia da Coruña considera que ten algún problema auditivo, pero só o 16% fai revisións de forma habitual. Precisamente para fomentar o hábito da revisión auditiva, GAES vén de instalar unha unidade móvil na Praza Roxa, que vai rotando por distintas ciudades de toda España. Aquí tenemos una unidad móvil con un sistema bastante novedoso que lo que hace es imitar distintas situaciones cotidianas de restaurantes, ruido en la calle, para que las personas con pérdida auditiva puedan ver cómo escucharían con los audífonos en estas diferentes situaciones que se pueden dar. A poboación de mediana idade, especialmente a partir dos 75 anos, é a máis afectada pola perda de audición. É por iso que a campaña vai especialmente dirixida a este sector. Entre los 55 y 60 años, a partir de los 60 años debería de ser necesario hacer una revisión periódica. Pero quizás el mayor porcentaje y el mayor riesgo es a partir de los 75 años, donde la mitad aproximadamente las personas de más de 75 años van a tener una pérdida auditiva suficientemente importante como para que condicione su audición, ¿no? Con todo, dende GAES advirten que tamén hai que revisar periódicamente a audición dos máis pequenos. Son 18% dos habitantes da nosa provincia a fai, xa que un 66% só acode ao especialista cando os cativos teñen unha molestia, e un 15% nunca os levou a unha revisión auditiva.